A conselleira do Mar, Rosa Quintana, informou en sede parlamentaria das intencións do goberno galego, que pretende volver a darlle voz ao sector para reforzar a defensa dun novo Fondo Europeo de Financiamento Pesqueiro, simplificado e adaptado á realidade da nosa comunidade, a través dos representantes do Pleno do Consello Galego de Pesca. Pero toca traballar agora e no futuro. Por iso, queremos conformar no seno do Consello Galego de Pesca un grupo de traballo co sector que nos permita xuntar as súas demandas, fortalecer os seus argumentos para defendelos tamén en Europa. Creemos que imos novo camiño, queremos reforzar eses argumentos e por iso lle daremos de novo voz ao sector, para que asume inquedanzas e propostas, as cales tamén penso traer a este Parlamento no vindeiro período de sesións para seu coñecemento e debate. A titular de Mar aludiu tamén a cales serán as principais prioridades de cara a avanzar e mellorar o futuro do sector. Segundo ela, esas claves pasarían por atender o relevo xeracional, centrar apoios na adecuación do esforzo pesqueiro, a mellora da organización e xestión dos recursos, o sostemento dunha transformación competitiva, de forma especial fronte á presión foránea, ou mesmo dar continuidade á diversificación económica do sector, especialmente nas zonas costeiras rurais.